familia, como estamos? Pero un segundiño, déxame coller aquí un par de follas de loureiro, xa deixo as outras máis limpas, máis limpas. Moi bons días, familia, que tal? Como estamos? Eu estou increíble. Traio receita boa, de produto que me gusta a min, a máis produto da nosa terra ben bonito. Ten unha lustrosidade hoxe. Facemos cazola de fideos con polvo. Ollo aí. Cuidado con este polvo que temos por aquí, cousa chula. Ahora falaremos tamén un pouco da súa boca, de como é, que creo que xa fixemos algunha vez, sobre todo cos cefalópodos, non? Pero importante, presentar os ingredientes, porque hoxe non fallamos, E a ver o que me di Lidia, eso últimamente teño medo, vale? Ándame afiando. Mirade, por aquí, uns fideos, neste caso do número 4, vale? Cocción lenta, podría ser calquer outro fideo, non me encanta o que está furado, pero este xa falaremos tamén del. Un par de tomates, algo de azafrán, un pouco de pemento en pó, comiño, vale? Temos por aquí un pemento seco, traballaremos con el, xa veredes como tamén. Uns allos, o loureiro que acabamos de coller, unhas patacas, unha cebola, pemento verde e, polo tanto, o noso polvo. Moi boas, Lidia! Que tal, Iván? Que tal? Moi bons días. Mira que hoxe traio unha cazola de fideos con polvo, Oiches? Buah, que delicia. Oh, ledicia non sei. Ahora, xa verás cando empeza a recender todo isto e imos empregar unha cousa moi interesante. Non temos caldo, estarás a dicir ti, como que coceo este tipo que sempre di que vai botar os caldos, que non bota auga, que tal. O propio zume do polvo. Esa auga de cocción que teño a piques de ferver, miramos un pouco xa como está, porque isto é unha cousa importante. O primeiro truco de todos é que a auga ferva en abundancia. Si que é certo, temos xa medio a ferver. Perfecto, vamos ir xa co polvo. Pero, segundiño que metemos unha cousa aí. Trucos con este tal. Cólleme o pulpo pol. Cólleme aquí, a ver se me tal. Vamos a ver. Da pena. O primeiro, limpiño de todo. Moitas veces encontramos, por exemplo, que ten así como estas tal. Isto é pel, vale? Non é terra, pero pode ser que nun momento dado estemos traballando con el e veamos un pouco de terra. Botámoslle auga do grifo. Importante que estaba vos a contar un pouquichiño unha cousa interesantísima destes animais. Mira, vou quitar xa este que teño por aquí. Isto era porque, sí, va a darlle un pouco de volumen e que este bonito. Estamos na tele, estamos na tele. Ao final as cousas e tal. Mirada a cabeciña. Vale, témola por aquí. A cabeciña hai que darlle a volta. Cando lle damos a volta, vemos que está perfectamente limpo tamén. Vale, senón, aquí normalmente hai unhas vísceras que se poden un pouco quitar. De feito, mirade, aquí... Mira, deixame un segundo. Aquí ainda hai algo cocho. Espera, debe ser unha parte da tinta. Realmente cocho non é, pero... Aí, mira. Collo ese pinganiño que teño aí e non entendía por qué. Espera. Aí, era tinta, vale. Era tinta. Lidia, estaba pensando eu, non la vei, ben. Hai unha cousa que teño un pouquiño de toque, Xa vexo, está ben. E hecho decir eu, E hecho decir eu. No seu sitio. Pouco aí, ten que ser todo. Sí, a min interésame que sexa así. Mira, o que primeiro que vou facer, que moita xente non o fai, eu escoiteillo a un pulpeiro, era quitarlle os ollos, vale? Eu non fago outra cousa que meterlle así a tesoira e quitarlle así. Ves como queda esa puntiña aí? Pois agora o que fago é, mirade, para que vexamos todos é collelos ca propias maus. Moita xente tal, aquí prémolle un pouquiño, vale? E quitamos esa parte de aí, mirade. Espera un segundiño que che vou facer aquí. Meto así, e aquí eu con esa puntiña, porque moitas veces dirá outro, pero que lle está a facer? Pois voulle quitar ese olliño tamén a este. Fora! Vale, limparemos agora. Outro, que esa tesoira, parece que non me que tal. Teño un polvo tan sumamente prietiño. A ver, así, moito mellor. Este vai salir moito mellor. Fora! Mira este que cousa bonita, saiu perfectamente. É unha cousa que quero ensinarvos a todos. Mira, a boquiña. A boquiña dos polvos dos cefalópodos é todas a mesma. Entón, ímos a meter a mão por aquí e ímos ver, deixen meter a mão por dentro, ben. Estará algún dicindo, pero que fai? Mira, esta parte, que tamén se lle fai así un pouquiño para que vexamos todos e non rompamos nada, imos facer así. Ca tesoira calquera que este tal pode facelo, pero eu teño moito máis tino con isto. Vale, quitamos eso así e vou enseñar unha cousa porque se chama pico de loro. Chámase pico de loro porque ides ver perfectamente como ten unha forma tal cuasí. Mirade, isto vaise traballando así e mirade ese pico. Mirade ese pico que temos aí.
Pico de loro. Con isto come mexillón, come almexa, come estrelas de mar, come o que lle dá, cangrexiños, de todo. Eu algunha vez que vexo, sou bastante afeito aos documentales, deixame limpar as maus. Sí, biches ese do que se fixo amigo do polvo. Ai, namorou. Bueno, non sei se namorou, eso tamén un pouco de ciencia ficción, pero si hai un documental de o meu amigo Polvo, non? Algo así. Bueno, mirade, truco principal dun bo galego. Asustar o polvo. Veña, collemo o loureiro. Aquí, cousiñas que eu teño así na miña cachola e que intento facer sempre. Asustar e botarlle un pouco de loureiro. Hai xente que dirá, pero que fas co loureiro, animal? Home, pois tampouco teño unha ola de cobre. A ola de cobre é perfecta. Hai un truquiño moi fundamental que fale, por que sabe tan ben un polvo na polveira e tal? Por que? Porque cocen na mesma ola 50 pulpos. E a auga vai collendo sabor. Coces outro pulpo e máis sabor. E tal, e cando chegas ao 15avo, xa está a auga esa que macho que alimenta a sola. Vale, nós, aquí, un polviño de bo tamaño, vendemos por aí e asustamos. 3, 2, 1, arriba. Mirade como empeza a rizar. Vale? Isto é importante. A auga, tal. Por que se fai isto? Parece ser para que non solta a pel. Hai moita xente que di que eso é unha tolemia. Pero eu vou facer as cousas porque a min apareceme que as tradicións tamén son para algo. Se non é ciencia, hai por aí algo con xuro ou meigas, pero tal. Terceira vez, enroscou, xa cambiou esa cor, e metemos para dentro e olvidámonos. Importante, unha cousa, que é, agora que ferva aí, sen problema ningún, nin tapamos. Vou deixar por aquí esa tapiña, vale? E tiramos millas. Por que non lle vou meter sal? Vale, cousa importante, por que non metemos sal ao polvo? Pois eu creo que é unha cousa esencial. O polvo sálase despois. E depois así tamén hai tanta auga aí porque é importante que cozan bastante auga, que teña as súas historias e que teña tal. Así que nós deixamos que ferva eso por aí, collemos esta tesoira que creo que despois imos a empregar, lavarémola e vou empezar cas verduras. Veña. Ti, Iván, eres de tomar o polvo con viño? Vamos a ver. Que bebes cando tomas polvo? Eu sempre un pouquichiño de viño. A auga séntate máis. Mira, non podes tomar, ti isto non sabías, porque claro, tal, a auga, se a tomas, despois din que o pulpo, pois nada na barriga. Eu, que xa che digo que son un tipo de tradicións, eu sempre, afío un pouquichiño de viño. Home, hai xente que di leite, eu un pouquichiño de viño tiro pa diante. Ai, é excusa perfecta, Mira, escoitadme ben Manolo na túa casa. O polvo pódese tomar con auga, non senta mal. Ti se queres beber viño, bebe viño, pero non poñas excusas, porque o polvo final, o 83% é auga. Que dice, xa estás tomando auga, o polvo xa ten auga na túa composición. Pero entón, non senta mal. Que vai sentar mal? Bueno, pois eu tiña entendido que eso sentaba mal, que non se podía tomar tal. Si queremos beber viño, bebemos viño sin poñer excusas, non? Bueno, pero digo unha cousa, xa que nos poñemos un pouco tal. Viño, unha copiña de viño, un pouquiño, como vai eso na comida? Porque agora vai pillar, Despois, por certo, ca cativada tamén, que non teñen que tomar zume, nin refrescos, nin leite, que tamén é outra cousa que se ve que están, o mellor tiñan auga e se cambia por un refresco, por un zume, por pensar que non se pode tomar o polvo con agua tampouco, Bueno, eu estaba un pouco de, así, como de troula contigo, e sei evidentemente que a auga non che vai sentar mal, pero sí que é verdad que se di, que hai xente que di, non, o rapaz Coca-Cola porque non pode tomar auga. Faise máis do que pensas, Iván? Faise moito. Vale, pode ser. Eu a veces ando así como de troula, pero pensado unha cousa, estamos a falar xa, neste caso, a nutricionista, neste caso, Lidia, ca ciencia na mao, vale? Non pasa absolutamente nada por tomar pulpo con auga. Vale, a ti que che parece o polvo? Como che gusta a ti tomar o polvo? Porque aquí, en Galicia, é moi de tomarse o polvo en plan sempre dunha maneira. Parecemos a veces valenciás que faz o polvo de outra maneira, cazola, xa habrá algún. Ai, toleou, este tipo toleou. A min gustame, a forma que máis me gusta é a grella. A grella? Pero con diferencia. A min encántame a grella tamén, vale. A ver, nunca falamos mal, evidentemente, dun polvo a galega. A min encántame. Pero de vez en cando, cambiar, pois como todo, igual que estamos facendo receitas por todas partes, como facer o guiso sempre co mismo tal. Non, non. Ti sabes que a xente de fora dalles noxo o polvo, sabías, non? Bueno, no, a xente de fora que te refires? A xente de outros países e tal, que non probaron nunca o polvo, dalles noxo a textura. De feito, este verán viñeron uns familiares de Brasil e probaron o polvo por primeira vez. Tiñas que ver a cara de noxo que tiñan. Deixaron todo, digo, perfecto, máis para min. Como? O sea, non o probaron?
probaron, pero con cara de noxo deixaron aí todo para mí. Mira, o que son as costumes, é verdade, isto é como tal. E moitas veces cando estás a pensar en o diferente que é comer un sitio e tal, igual que nun sitio comen saltamontes, e moitas veces dicía alguén, non me acordo agora con quen falaba isto, vamos a baixar un pouco a temperatura esta historia, vamos a botar xa esta cebola para que non se nos queime. Veña, aí, pouquiño a pouco, e baixamos. Que dicían que comer unha nécora era igual que comer unha araña ou que comer un tal. E ten certa razón, claro, que pasa? Que eu nacín, o meu marisco favorito, a xente xa o sabe, pero o meu marisco favorito son as nécoras. E claro, ti miras unha nécora así, Claro. a fite, é un extraterrestre. A verdade é que diste, bueno, como eso nin de coña. É todo cultural. Vale. Como eso, como comer insectos. Pero pero eu comería, Eu fixen fai pouco un viaxe a Tailandia e a Vietnam, andiven por aí barallando, que xa tiña moitas ganas de coñecer esa cultura, e provei cucarachas, provei saltamonte e tal, non sabían a nada. Eu comín grilos tamén. Claro, sí, pode ser que tal. Mira, eu digoche en serio, eu probo porque probo de todo e tal. Non me dixeron nada, Non me parecía tal. A mí me parecen insípidos, ao final saben as especias. As especias, o tostado ese, parece como medio queimado, medio tal. A textura, Eso é. Non me parece que sexa algo que salientable. Sí que é verdad que cando escoita xente que estivo na selva e come gusaniños porque ten proteína ou porque de tal, para sobrevivir entendo. Ahora, por ricos, bueno. Pero é algo cultural. En México tómase como aperitivos os saltamontes así con chile, é un aperitivo para tomar entre horas, moi natural. Porque pica, porque tal, porque ten o chile, pero o polvo ten sabor a mar, ten sabor salino, me ten historias, bueno. Ao final todos son costumes. Vale, mirade, truquiños tamén, falando un pouco aquí con Lidia. Sabes canto temos que cocer o polvo? Non? 20 minutos? Vale, depende do peso. En realidade sempre tragamos un pouco así. Se é dun quilo e medio, 2 kilos, 20-25 minutos son os tamaños que eu creo que máis aconsello para tal. Se tes un polvo de 3 kilos, igual son 35-40 minutos, claro, porque eso vai subindo, é certo. E sí que tamén é moi certo, neste caso, de poñer un pouquiño de sal para esta cebola, que é algo moi importante que este conxelado, vale? Neste caso, eu hoxe para esta cazola de polvo con capataca e con esas verduriñas e que botar con esos fideos, non vou empregar todo o polvo. É unha cousa que che quería comentar, porque, claro, agora aproveito que está sempre aquí, colleme o pemento mentras. É o seguinte. O verde? Mira, sí, ese verde, porque outro ímolo fritir un pouco. Imos coller así, estes cachiños, un pouquichiño así, e un pouquichiño así. Con isto chega, me poño polvo por aí, exactamente. Vale, contoche. O polvo, antigamente, cando non había congeladores e tal, a peña mallaba nel, vale? Para que quedara un poquinho máis brando, hai que dicilo. Por ahora, típico das illas de Ons e tal, ver a xente mallando contra as rochas no polvo. Pero ahora mesmo, se colles un polvo fresco, o mellor é que o conxeles, que fai o mesmo historio, vale? Como 3 ou 4 días e despois desconxelo sempre na neveira, vale? Importante, e tiramos millas tamén. E se pode ser na balda máis baixa para que non gotee nos alimentos que pode haber de baixo. Aí estamos. Sempre apunta. Agora mesmo non fallo. Agora xa non teño medo a falar porque digo, sempre vai a estar ela que me vai a corrixir un pouquichiño e xa metemos. Acordadevos, na balda de baixo. Eso é maravilloso, Lidia. Vale, é unha cousa que che quería preguntar. Vale, se eu agora, que non vou empregar todo o polvo, vale, intento, por exemplo, que xa estaba desconxeleino, neste caso, estaba conxelado, desconxeleino, e agora quero, vale, un pouquiño, 3 patiñas, depende como sexa aquí a ración e tal, vou intentar, pois volver a conxelar. Podo facelo? Si está cocido, o sea, sometido a un proceso térmico, neste caso sí, e canto antes, non esperar, dicir, porque moitas veces tendemos a esperar a que refríen a temperatura ambiente, canto antes conxelemos mellor. Porque ti pensa que o proceso de conxelación non destrúe os microorganismos, simplemente paraliza esa proliferación, non? Vale. Entonces, cando desconxelamos un alimento, pois sigue avanzando ese proceso de descomposición, e cando conxelamos, ata que non conxela de todo o centro o corazón do produto, sigue producindo ese proceso de proliferación bacteriana. O sea, que pode chegar a poñerse como malo o produto, non? Entón, estamos a falar de que se eu o conxelo, o sea, desconxelo como desconxelei na neveira dun día para outro, e agora quero volver a conxelalo sen cocelo, non. Sen cocelo, non? Non, pero se o teño cocido, xa é un proceso térmico, ese pouco que me sobra podo para conxelalo outra vez e empregalo noutra elaboración, que foi o que vou facer. Non esperar un día ou dous na neveira, senón canto antes conxelemos. Perfecto, vale, outra cousa máis. Por lo tanto, xa sabemos que non vamos a hacer ninguna falcatruada. Vale, pois déixame aquí.
relar nesta historia e vouche pedir unha cousa, a ver como se che vai a dar. Toma este Non me cunquiño, digas. toma este cunquiño e vaime troceando aquel pemento, casmao directamente. O que non quero son as sementes, que che parece? Sí, vamos quitar o pedúnculo, ese que ten por aí, vas a encontrar unha semente, exactamente. Toma esta, acompaño xa aí, e imos facernos este pochado. Vale, neste caso, vou coller medio tomate, non quero apapuxar de tomate enteiro. Vamos facer un bo sofrito que para min é importantísimo, mentres isto que xa empeceu medio a ferver, vale? Que está así no seu tal, eses 25 minutos. Aproveitarei ese tempo tamén para fritir ese pemento e que ti malles nel, porque xa sabemos aquí que neste programa ti que Quen é és... a malladora do estache? A malladora do estachevo. Veña, aquí, ese pementiño pequeno, veña, a darlle un pouco rustrido. Para min é importantísimo, por non decir esencial, un bo sofrito ben caramelizado, vale? Acaramelado, como dirían por aí. Acaramelado para que dé todo ese sabor de que falamos sempre e despois poñamos esa pataquiña, ese fideo, ese tal. Fideo, que por certo, vale, vou tostar un anaquiño de nada, xa veredes, vale, aquí subo un pouquichiño, vale, ese lume, para que se empece a facer nesta tixola grande, eso que está aí, mima, tarda en ferver eso, que é unha maravilla. Vamos, aí, isto por aquí, un pouquichiño máis. Vale, eso que teño por aí, mira o que fago eu, vale, vou coller esta tixola, un pouquichiño de lume, perfecto, Lidia, non o pode facer mellor, así cho digo, un pouquichiño deste aceite, vale, un nada, e déixame iso. Hai que ter moito control. Isto directamente para aquí, mirade, cousa bonita, vale? E que se va mirando. Por que non que che parece se te quedas aquí que mentras fumega? Pode ser? Claro. Veña, o mando da cociña, Lidia, con nós. Veña, perfecto. Vale, isto, baixamos o lume, eu estou por aquí, a batería xa é nosa. Isto, vamos movendo un pouco para que non tal. Eu o que fago é directamente cortar isto para metelo aí. Eu creo que con medio tomatiño é que non me quero pasar, porque teño un pouco dese pemento en pó, vale, dese azafrán, vale, e ese comiño que vamos a meter tamén, vamos a saborizar todo eso. Polo tanto, vou coller o meu relador maravilloso, vou meter por aquí e un chisco de tomate para meter. Vale, como vai eso de lume? Déixame ver. Vale, está ben. E que sabes o que pasa? Quero medio tostalo, pero non quero queimalo. Hai que ter moito cuidado. É como un pemento en pó que falamos moitas veces. É como allo. Cando empece a medio saltar, quero que empeces a movelo un pouco, 5 segundos vai ir directamente para o morteiro, vale? Vale. Para o teu machucado, para o teu mallado. Veña, vamos a meter por aquí logo e imos a meter tamén un pouco. Quero que me digas, así, a bote pronto, a receita. Como a vemos hoxe? A nivel nutricional, a nivel tal, como Pois mira, a nivel nutricional ten unha proteína animal, pero de peixe que non prexudica de cara ao colesterol, non? Peixe por marisco neste caso, non? Vale. Verduras, bueno, ten unha proporción de verduras, bueno, mellor que outras receitas, sí podería levar un pouco máis, xa sabes o que che vou dicir, pero son pesadas. É que non podemos botar a horta inteira porque hai moito polvo, hai que comer, hai que meterlle aí. E con respecto aos fideos, sí que é verdade que si poden ser integrales, mellor, vale? Especialmente si temos diabetes, vale? Temos que ter máis en conta isto. Vale, o tema da diabetes é sempre por a hiperglucemias e tal, non? Para que eso sexa como un pouquiño, ese azúcar non soba tan rápido na sangre, non? Que falamos moitas unha das veces. funcións da fibra é facer que esas glicemias, esa elevación do azúcar en sangre, eleve dunha forma máis lenta, non? E, polo tanto, as persoas con diabetes non vayan a ter eses picos, non? De azúcar en sangre despois da comida. Vale. E ti, co tema da pasta, sabes que ás veces teñen dous tempos de cocción, non? Ao dente e o outro que sempre son uns minutiños máis. Sí. Ti, entendo que a nivel culinario recomendas o dente, non? Vale, sí. Caramba, como lle dá, pero perfecto, mira como lle tima. Pois aquí apagamos xa directamente eso, vai para aquí. Mira, pois eso é o que che digo eu, que me estás intentando tal, e máis que me estás sorprendendo para ben. Vale, déxame un segundiño, ponte xa aquí ao meu carón por outro lado, que isto vai para aquí directamente. Vale, tostadiña, sen queimar. Vale, deixamos eso por aquí, a ver como queda este aceite. Vou aproveitar para tostar e a pasta sempre ao dente. Vale, isto para ti, vale, cun pouco de comiño e a mallar e o azafrán. Aí a ver, canto lle boto que o comiño ten moito sabor. Sabes como digo? A mí encanta, vale, pero... Toqueciño, un pouco máis. Se fora en grau tamén valería. Ala, veña, aí temos todo preparado, perfecto. E a machucar, maravilloso. Collo por aquí, vouche dar un alliño, rapidamente, que vas machucar tamén aí, vale? E ímolo meter directamente
con todo iso, xa verás. Ti sabes por que che preguntaba o tema da cocción ao dente? Por que? Porque tamén a nivel nutricional ten interese non sobrepasar o tempo de cocción da pasta ou non deixalo nesa auga quente, aínda que non este fervendo, porque canto máis deixamos o tempo de cocción, máis predixerido están esos hidratos de carbono, polo tanto, a elevación da glicemia é máis rápido. Así que non é só un tema gastronómico ou culinario, sino tamén ten un interés a nivel nutricional. Maravilla este tema que tampouco sabía. Estamos a contar que a pasta ao dente, como me gusta a min, en definitiva é mellor a nivel digestivo. Non sobrecocer a pasta é algo importantísimo. Perdona? E a mallar, dime. A nivel digestivo non, é a elevación das glicemias. Si temos problemas digestivos, vamos a favorecernos do contrario, de cocela moito, non? Pois se estamos pasando cunha gastroenterite ou algún tema de estómago delicado, buscamos o contrario, vale? Perfecto, bueno, pois o control vai ser unha cousa. Ti estás mallando aí, eu estou facendo o sofrito, isto está fervendo, ese polvo xa empeza a facer das súas. Hai que contar agora eses 15, 20 minutos porque eu vou acabar de cocer tamén con esa propia auga aquí, xunto con esa pataquiña vai quedar un pouco de cor. Así que, polo tanto, o que fago eu é coller estes fideos e vou facer o seguinte. Mirade que tras nada e que historia máis chula. Meto por aquí esta tixola, este propio aceite, mirade esta historia, que tiña de facer ese pemento, vale? Fago unha cousa tal que así, meto lume e vou tostar un pouco eses fideiños. Mirade o que estamos a facer. Por qué? Porque eu tosto os fideos para que queden despois un poquinho máis crocantes. Eses 10 minutos van a ser máis que suficientes porque van a hacer un pouco de repouso, van a estar o dente para que sexa moito mellor para eses diabéticos e isto que está a ferver. Así que nós quedamos aquí tostando, non queimando, ti mallando, como a case sempre, e este sofrito facéndose. Polvo, pórtate ben. Chisquilichasqui, estamos aquí, veña. Bueno, que? Aquí está, todo máis ou menos feito, Cuidado cos dedos, que eu non son polveiro, nin polveira. E non te queimes, Bueno, eso ainda máis ou menos, vale? Ainda máis ou menos. Mirad o que teño por aquí, Cousa chula. Eses toriños que vou facer dese polvo, desa pata, eso que vou deixar, como me dixeche que me dixe permiso para poder conxelar, eso sí, dentro de 5 minutos. Según meta o caldo, vai para o conxelador, como me dixeche, para que sea tamén moi rápido. Vale. Resumo total. Zumiño de polvo, ese caldo que é maravilloso. Temos o polvo por aquí. Temos unha pataquiña, vale? Temos isto, que por favor, compañeiros, ensinade aí en pantalla. Como tostamos, ese fideo do número 4 que vai ir perfecto. E teño, por suposto, o mallado de Lidia, que menuda é Lidia mallando, tamén xo digo, mirade, que vai ir directamente para aí. Así que, como teño xa o rustrido feito, collo unha culleriña e miro o que fago. Pa aquí, ese pemento que lle va a dar un sabor espectacular. Xunto con este pemento, vale, un pouquichiño dese pemento en pó. Veña. Sen medo, como sempre digo. E agora, o que fago é o seguinte. Toca esta pataquiña. E aquí, eu, que moitas veces tal, empezo a liscala. Mirade, pac, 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 pac. Un lisquiños. Cachea un pouco se queres tamén. Non pasaría nada. Isto é parecido a unha pataca rioxana, basicamente. Quero que ese polvo que quedou 5 minutiños por debaixo, máis ou menos, e sen repouso, acabe de coller a textura perfecta aquí. Agora mesmo, se vos digo en serio, eu que teño unha boa dentada, a ti como che gustou o polvo, Lidia? A mí de todos os xeitos. De todos os xeitos, pero duro ou tirando a brandiña? No, que trisque, a mí gustame que trisque. Eso está maravilloso. Podrías comelo así, se queres podes probar, non me gusta tipo chicle. Ai, a min, que tal? A min encántame, macho, que este aí perfecto, nese puntiño duriño que se come aquí en Galicia. Mirad ese rustrido, con ese mallado, esa pataca, collemos xa ese polvo tamén, metémolo aí directamente e o que facemos é, con ese zume, vale, ir metendo. Isto para min é un truco excepcional, porque isto non hai caldo máis sabedor e que mellor acompañe. É que mira que cor ten. A esta historia. E a cor, digo eu que este non era de Marruecos, Non! Este era das nosas costas. Mirade, aquí, agora, lume a cachón e según empece a ferver como esa pataquiña, pois en 12, 13, 14 minutos vai a estar, só teño que esperar un par de minutos para botar isto, porque iso tamén en 12, 13 quedo gordo, a corda, isto é importante, tamén precisa para cocelos. Sempre o dente. Mirade esta cazola como empeza a coller sentido. Deixamos este caldiño por aquí. Vou remexendo isto.
Isto xa o quito tamén e imos empregando. Mira, algún truco así de última hora para conxelar e tal? Fil, verdad? Ou que, como? Eso ia che contar, que hai moita xente que conxela ca bolsa do supermercado. Ai, Dios mío, menos mal que temos aquí a Lidia. Entonces, como é? Pois temos ou bolsas especiais para conxelación, recipientes aptos para conxelación ou de vidro, vale? Pero non en bolsas do supermercado, que é moi habitual. Vale, eu son moito de coller o fil, un pouco de fil, pouco, para que todo quede non quede bolsa de, pois unha bolsa de conxelado e metelo así, para despois entrar collendo. Vale, perfecto. Vale, eso hecho che vale, a min tamén me vale. Importante tamén que eu penso, mira, eu estou só na casa e teño 4 patiñas como estas ben bonitas e toda esta historia. Podo conxelar tamén 2 por un lado e 2 polo outro. E cando me apetece, collo e fago como a grella, como lle gustaba a Lidia, E poñemos a data da conxelación importante, que despois temos aí un ano, a comida non sabemos de cando é. Aí está. Bueno, pois entón o que facemos nós é, eu prometo que vouche facer unhas patas desas á grella. Vale, vamos quedar así, xa nesta historia. Entonces, nós o que facemos é agora, remexendo, xa empeza a coller ese fervor. Mirade que pintaza tan brutal ten isto, esa pataca que xa leva fervendo agora 2 minutiños, 3, un pouquichiño de lume a cachón, isto como está quente, ferve, de contado, un nada, calculando. A min gústame caldoso, e ben gostoso, como sempre. E isto, pa diante. Mirade que auténtica maravilla. Estos, mira, eu, sabes que miña nai sempre me di, eres ben ratiña, eres ben que non... Non, aquí non se tira nada, aquí vai todo pa dentro. E agora, remexemos o que digo o fabricante. Neste caso, como vos dixen, 12 minutiños, non máis. Vale, para que queden ben ao dente, vale, aí a cocción suaviña, pero que este aínda tal, chisquilichasqui e cacerola de polvo con fideus. Hoxe rompina, hoxe rompina, xa verás. Hoxe cociñamos cazola de fideos con polvo. Comezamos cocendo o noso polvo que previamente asustaremos 3 veces en auga fervendo con 2 follas de loureiro. Mentres, picamos a cebola para rustrir nunha tarteira cun chisco de aceite, xunto con pemento verde, allo, salpementando e deixando cociñar uns 6 minutos. Coas verduras xa rustridas, incorporamos o tomate relado, deixando que reduza o seu líquido para de seguido engadir pemento en pó, o mallado de pemento seco que tostamos na tixola co allo, comiño e azafrán. Co polvo casi cocido, engadímolo á nosa tarteira, cortado en anacos xunto ás patacas escachadas, para ir engadindo a auga da cocción do polvo e uns intres máis tarde os nosos fideos tostados previamente e deixando cociñar o conxunto uns 12 minutos. Coa nosa pasta ao dente, só queda empratar e comezar a papar. Mira! Mira este pratazo como quedou. Non é a grella, pero non ten mala pinta. A min váleme igual, Escoitade ben, aquí temos polvo, un pouco dese fideo, unha pataquiña, un bo rustrido con cebola, con pemento, ese pemento tamén seco que mallamos para facer ca propia auga do polvo, un auténtico cazola de polvo, pataca e fideo. Que tal? Lucicheste. Home logo! Somos no Está Che Bo. Auriño!